Os veciños da rúa Rafael Calleja da Pobra levan tempo convivindo co ruídos durante a fin de semana. Denuncian que dous locais de ocio nocturno funcionan como pubs, a pesar de ter licenza de café-bar, polo que incumpren tanto a normativa de ruídos como os horarios de peche. Tras contratar unha empresa para realizar as medicións sonométricas que certificaron o exceso de decibelios, os veciños decidiron recorrer a Valedora do Pobo. Esta vén de darlle esa razón cun escrito no que recomenda ao goberno local que comprobe o cumprimento da normativa e proceda a sancionar de ser o caso, medidas que o Concello xa ten adotado coas frecuentes visitas da Policía Local para levantar acta do acontecido. A Policía Local recolle nos seus informes sempre pois que aconteceu, que queixas de veciños se produciron, que pasou cando se visitou a zona, e en múltiples ocasións pois atopan que se están cumprindo a lei, que non hai exceso de ruido. O ruido moitas veces ven máis por a xente que se acumula na rúa, que tamén é responsable do Concello, pero é máis difícil de controlar, porque non, ou ponemos unha parella de municipais ali toda a noite, ou é moi difícil de controlar. Non? Si hai, hubo algunha sanción sobre este e sobre outros locales por incumplir a normativa, sempre que se detectou que estaban abrindo fora. Non é a primeira vez que pasa, nin no noso goberno, nin no anterior. Cada vez que se, bueno, polo menos no noso, cada vez que se pois detectou que un local estaba abrindo fora do seu horario, pois recibiu unha sanción. A intención do Executivo é poñer fin a esta situación coa instalación de sonómetros nos propios locais, unha medida que terá que ser consensuada coa hostalería da vila. Tamén ten previsto elaborar unha ordenanza para delimitar as zonas máis sensibles ao ruido á hora de outorgar licenzas para este tipo de negocio. Temos previsto pois realizar controles a través dunha empresa, controles de sonido, pero é algo que todavía está pendente de falar ca hostalería, pero creemos que pode ser unha forma de controlar un pouco a emisión de ruidos e todo eso. Habrá que os veciños e algunha veciña se presentou unha queixa antes incluso de que abrira un dos bares e presentou unha queixa sobre el, non? Entonces foi difícil de xestionar desde o principio, non hubo moi boa disposición a colaborar, porque realmente a intención é que non exista o bar ali, non? Entonces, que está no seu dereito, por suposto, a desexalo así, porque se xe unha zona saturada de ruidos, pois non é o máis axitado, mellor que abra un bar, pero abreu, non temos unha ordenanza de ruidos no Concello que nos permitira restringir licencias no seu momento e, polo tanto, non se podía aplicar. Eso vamos a facer tamén, a empresa que queremos contratar tamén redactará unha ordenanza que despois aplicaremos, na que identificaremos zonas sensibles dentro do Concello.